Noites de Jazz é unha das actividades habituais na programación cultural do verán en Rianxo, que co paso das edicións se está a converter nun polo de atracción para os amantes deste estilo musical. O festival, organizado polo Concello en colaboración coa Deputación da Coruña e a Escola de Música, celebrarase do 2 ao 5 de agosto. Está prevista a realización dun total de 5 concertos. Abrirá o día 2 pola noite a Big Bang da Escola de Música de Rianxo. Arrancaremos ese día 2 o Iván e continuaremos, pois nada, o seguinte, o xoves vai estar a Laroa, un grupo máis de fusión, vai haber 2 concertos na rúa, un de swing clásico, recordando máis eses momentos de Dixie, etc. E logo na rúa tamén estará o trío de Xuba, o sábado, o venres, que será Sar Swing, e logo o venres estará David Regueiro, guitarrista, moi ben tamén tocando o swing, e logo cerraremos o festival con Cromática Pistola, un grupo de Madrid. Como novedad este ano queríamos resaltar, incorporamos 2 concertos ao mediodía, creo que o venres e o sábado, en torno á 1 da tarde. Vas a facer 2 concertos que nas edicións anteriores non se fixeron. Pero a par dos concertos, o festival tamén inclúe a realización de diversas accións formativas, cun curso de Big Bang que se está a desenvolver dende primeiros de xullo, da man dos mestres Alfredo Susavila e Bernal Muiños, así como tamén unha exposición do artista noiés Beiras Manteiga, que poderá visitarse no propio Auditorio Rianxeiro ata o 18 de agosto. Gustamos jazz, me gusta todas as músicas, e intento representar un pouco todas as esceas, ou unha parte das esceas que pode presentar un grupo de música, ¿no? de jazz, inspirado tamén por el jazz francés con Django Reinhardt, despois algo de cubano, de Louisiana e Florida, ¿no? Os interesados poden obter máis información a través da web noitesdejazz.gal.